Boas tardes a todos e grazas por estar aquí a estas horas. Grazas tamén pola invitación. Bueno, Isidro e máis eu queremos agradecer a invitación a formar parte da iniciativa de Divulgaterra e poder achegarvos un petisco do noso coñecemento en estes momentos. Ben, brevemente, contar que o noso grupo de investigación está na Facultade de Veterinaria do Campus Terra e que, non sei se coñecedes, o laboratorio de referencia de Escherichia coli do Departamento de Microbioloxía e Parasitoloxía da USC. Escherichia coli, o noso labor é desenvolver estudos relacionados co tipado, illamento desta bacteria, Escherichia coli e outras enterobacterias, que implicadas ou patóxenas para seres humanos e para animais. Non sei se lembrades a nosa, creo, importante actuación na mal chamada crise do pepino, que foi no ano 2011. E nos últimos anos as nosas liñas están máis centradas na vigilancia da resistencia aos antibióticos da granxa á mesa. E agora Isidro vai introducirvos no que é iso das resistencias aos antimicrobianos. Grazas, Azucena. Bueno, eu vou dar unhas pinceladas sobre un pouco históricas sobre o tema da resistencia, non? Como sabedes, pois na antigüidade había unhas pandemias terribles que mataban a moitísima xente, reducían a población de unha forma pois moi notable. Unha desas pandemias que os sonará pois foi, por exemplo, a peste negra, non? Unha enfermedade bacteriana, tamén chamada peste bubónica, que reduceu a población europea en 25 millóns de mortes, no siglo XIV. Unha enfermedade bacteriana que hoxe en día, con un tratamento antibiótico, pois é facilmente solucionable, non? Esta era a era chamada preantibiótica, non? Esta era estendeuse ao longo do tempo ata o 1928, cando un médico escocés chamado Alexander Fleming descubreu unha sustancia que inhibía o crecemento das bacterias, non? O descubrimento foi casual, estaba un día ali ordenando un pouco a súa mesa de traballo, parece que era un pouco desordenado, e arrombando un pouco a súa mesa de traballo, deuse de conta que nunha das placas de medio de cultivo había un mofo que inhibía o crecemento, é dicir, mataba as bacterias que estaban na súa contorna, non? Entonces, el deuse de conta da importancia dese achado e publicou pois un paper, un artigo científico. Inicialmente non tuvo moito predicamento, pero logo converteríase nun dos maiores descubrimentos da historia da medicina, incluso da humanidade, non? Ese mofo chamouse penicillium e a sustancia que producía e que inhibía o crecimento das bacterias chamouse a penicilina, non? Bueno, inicialmente nos anos 28 tal, a partir da Segunda Guerra Mundial foi cando empezou a producirse de forma masiva e industrial este antibiótico. Era unha sustancia moi efectiva frente a diferentes enfermedades bacterianas, como pode ser a sífilis, a gonorrea, e a raíz do descubrimento desta sustancia iniciouse a terapia antibiótica moderna, con o descubrimento de outras sustancias. Bueno, o descubrimento destas novas moléculas foi moi beneficioso para a humanidade porque disminuiu moito a mortalidade infantil, aumentou moito a esperanza de vida media das persoas. Aquí temos que decir que a terapia antibiótica é o pilar sobre o que se sustenta a estructura sanitaria actual. Por qué? Porque cando vamos, por exemplo, se nos teñen que facer unha ciruxía, os médicos administranos unha antibioterapia preventiva de cobertura para evitar que, mentre estamos na ciruxía, se colonice o noso organismo con
microorganismos ambientales, non? Entón, claro, a aparición de microorganismos resistentes a antibióticos un pouco incide sobre ese pilar que sustenta a medicina moderna, non? Daí a importancia desta temática. Bueno, a raíz destos descubrimentos, por parte de Alexander Fleming, pois deronlle o Premio Nobel de Medicina e Fisioloxía no 1945 a Alexander Fleming e uns colegas médicos de Oxford, da Universidade de Oxford, non? Bueno, xa Alexander Fleming no discurso de aceptación do Premio Nobel fixo incidencia na problemática que se nos iba a vir encima con respecto á resistencia. Concretamente, dixo esta frase, non? Existe o perigo de que un home ignorante poida facilmente aplicarse unha dose insuficiente de antibiótico e ao expoñer os microbios a unha cantidade non letal do medicamento os faga resistentes. E o problema é que esta afirmación pois, fíxose realidade e verdade, non? Entón, que é isto das resistencias aos antibióticos? Pois, resistencia a antibiótico podedes ver nesta imaxe, non? Que cando se fai resistente unha bacteria, pois fixadevos, cando é capaz de sobrevivir a unha dose antibiótica que mata os membros, as súas compañeiras da mesma especie. Isto que fai é estar seleccionando o que chamamos superbacterias, cando seguro que escoitades continuamente no periódico ou vedes nas noticias que falan de superbacterias. Cando falan de superbacterias refírense a bacterias multiresistentes. Este fenómeno que explico nesta diapositiva, que, como digo, é a capacidade que ten unha bacteria de crecer nunha concentración, en presencia dunha concentración antibiótica que normalmente mataría e mata a maior parte da población, é un fenómeno natural, é un proceso que ocorre de forma coñécese desde o primeiro momento. O que ocorre é que o uso e o abuso de antibióticos está a acelerar moitísimo este proceso. Isto ocorre tanto nos seres humanos, a selección de superbacterias, como nos animais. E así, se miramos, por exemplo, o que é as súas actuacións na medicina humana ou na medicina veterinaria, cada vez que administramos unha molécula de antibiótico ao paciente humano ou aos pacientes animais, o que estamos facendo é seleccionar aquelas bacterias que son capaces de resistir, como comentaba anteriormente, a presencia de antibióticos, e temos o risco de seleccionar estas superbacterias, bacterias multiresistentes. Pero se pensades que é somente a actuación dos médicos veterinarios e persoal sanitario os que están a acelerar este proceso, estades equivocados. Sabedeos, non? Sabedeo. Porque todos nós, con as nosas actuacións de risco, é dicir, cando facemos unha automedicación ou cando non seguimos o tratamento, a pauta que o médico ou veterinario prescribiu, ou ben cando falamos con un veciño, é que eu teño aquí unha amoxicilina, toma, que teño aquí 2 tabletas que non empreguei. Cando facemos esas actividades de risco, ou, por exemplo, outra actividade de risco, non podemos ter unha provisión de medicamentos, en concreto de antibióticos na casa, moito menos tirar eses medicamentos ao lixo. Sabedes por que non podemos tirar ao lixo eses antibióticos? Porque non o sabedes? Pois imaginade, cando os antibióticos están no lixo ou chegan de calquer xeito, sabedes, os ríos ou mesmo a terra, a actividade que están facendo é a mesma, están facendo unha selección de superbacterias. Para iso que temos? Coñecedes que temos que facer? Cando... Efectivamente, os puntos SICRE que están nas farmacias é para recepcionar eses
medicamentos que non precisamos. De acordo? Entón, temos un problema, que estamos acelerando a selección, o proceso natural de resistencias. Pero, ademais, fixadevos que temos outro problema, é que os antibióticos, o tremendo arsenal que se pensaba que tiñamos cando Fleming descubreu a penicilina e os anos seguintes descubrironse novas moléculas, aquilo parecía interminable. Pois a verdade é que os antibióticos esgótanse. Por qué? Pois por dúas razóns. Primeiro, porque nesta imaxe podedes apreciar que a aparición de resistencias vai moi rapidamente, moi paralelamente ao inicio do uso de antibióticos. Ademais, o que é máis grave é que hai máis de 30 anos que non temos unha nova familia de antibióticos. As compañías farmacéuticas, para elas, non é rentible o descubrimento e a posta en mercado de novas moléculas por este fenómeno, porque eles xogan con ese marxen económico. Entón, non é rentible para invertir recursos en descubrir novos antibióticos que en breve, moitas veces incluso casi no inicio do seu emprego, van a deixar de ser útiles. Por todo isto que falamos, no 2018, a Organización Mundial da Saúde, a OMS, declarou que a resistencia aos antibióticos é unha das grandes, ou a primeira ameaza para o ser humano. Pensábamos e falábamos Isidro máis eu, que incluso escoitaredes en outros foros, que pódese decir, sen ánimo a equivocarse, que esta ameaza é maior a que mencionaba María Portela do cambio climático, que escoitades todos os días, que é moi importante e moi grave. Pero imaginadevos que o mundo é un deserto, pero moito antes todo o home morreu porque non ten reservas non ten antibióticos con que tratar. Entón, bueno, digamos que temos dous problemas, pero hai que acelerar con un primeiro e ir tamén traballando no outro, paralelamente, non? Por que dixo a OMS que é unha ameaza? Pois por o que estamos falando. Porque non temos tratamentos, non temos recursos, porque, ademais, o custo sanitario é enorme, porque estamos revertindo ese fenómeno que decía Isidro da disminución da mortalidade, estamos facendo ao revés. Estamos empezando a encontrar un pico moi grande de mortalidade asociado a esta problemática. Non sei se Isidro está de acordo comigo. Sí, isto é certo, porque, por exemplo, a nivel de España, temos o dato de que morren ao redor de 3.000 personas cada ano por infeccións hospitalarias causadas por bacterias multiresistentes, que son máis mortes que as provocadas anualmente por accidentes de tráfico, non? A prensa a veces faise eco desta problemática. Este mismo martes, na Voz de Galicia, publicouse este artigo, e incluso tamén hai a cifra do 32% dos españois que aínda pensan que para curar un resfriado que hai que tomar un antibiótico para curarte. Cando sabemos que, sabedes que as enfermedades víricas, ou sea, as infeccións víricas, non se curan con antibióticos. Os antibióticos solamente son efectivos frente á loita contra as bacterias. Este problema non solamente é un problema a nivel de España, senón que é un problema a nivel europeo e mundial, non? A Axencia Europea do Medicamento danos diferentes datos, diferentes informacións, e, por exemplo, di que 700.000 persoas morren ao ano no mundo por infeccións bacterianas por bacterias resistentes aos antibióticos, non?
25.000 persoas en Europa, e hai unha predicción de que no ano 2050, se non se poñen medidas adecuadas para frenar esta dispersión, poden chegar a morrer máis de 10 millóns de persoas cada ano, non? Pero, bueno, hai boas novas tamén, non é todo alarmista. Estánse levando a cabo medidas, certas medidas, e esas medidas estánse levando a cabo baixo unha perspectiva que denominan de One Health, de unha saúde, non? Entonces, a perspectiva One Health, que é? Pois é unha estrategia que pretende impulsar colaboracións interdisciplinares dende o punto de vista da saúde animal, da saúde humana e da saúde medioambiental, xa que estas saúdes están interconectadas, non? Como se pode ver nesta imaxe. E, bueno, tamén hai iniciativas a nivel europeo, esta iniciativa que aparece baixo este acrónimo, e dentro desas iniciativas europeas está incluída pois, a estructura española dentro desas iniciativas. E vaimos a falar a cenas a iniciativas no ámbito de España. Sí, en concreto en España, a Axencia Española do Medicamento e Produtos Sanitarios no ano 2014, e tamén por unha demanda a nivel europea do que tiñamos que facer todos, inicia o que é o Plan Nacional fronte á resistencia aos antibióticos, o PRAN. Invítovos a visitar o sitio PRAN porque realmente integra a toda a sociedade. Podedes encontrar aí información moi útil do que estamos a falar agora, dos programas, das dudas, por iso convidovos a que a visitedes. Como decía, no ano 2014, España era un dos principais consumidores de antibióticos a nivel europeo. Os niveles eran alarmantes, realmente, tanto en medicina humana como en medicina veterinaria. Entón, nese momento, o PRAN entra en funcionamento con un programa de 3 anos, 2015-2018, e fixadevos que conseguiu a reducción do 7,2% no consumo de antibióticos no ámbito da medicina humana, máis ou menos 3 millóns de envases de medicamentos que como miden menos, pero ademais no ámbito veterinario a reducción foi do 34%. E ademais, incido en que no caso de determinados antibióticos de última reserva, hai determinados, como decía antes, o arsenal de antibióticos esgótase, temos reservado algúns deles que todavía funcionan frente a infeccións multiresistentes, o caso exemplo da colistina, pois no ámbito veterinario a reducción foi do 95%. Como funcionou tamén esta reducción, foi sorprendente, precisábamola. Este marzo pasado, 2019, a Axencia Española aprobou o segundo programa do PRAN 2019-2021 co obxectivo de reducir o uso de antibióticos de dous xeitos. Por un lado, intentar reducir a incidencia de infeccións e, por outro lado, facer un mellor e bon uso dos antibióticos que nos quedan. A nivel veterinario, pois tamén levan funcionando estes 3 últimos anos unha serie de programas que o importante é que son voluntarios. Todo o mundo se sorprende, son voluntarios e funcionan en España. Pois sí, funciona. En concreto, pois, que ocorreu? A veces, cando a xente está obligada a facer algo, isto é unha reflexión miña, en voz alta, eu penso que como o espírito que temos os españoles, hai que reducir a velocidade, pois a ver se non me ven, vou pisar o acelerador. Pois eu penso que cando explicas a xente as cousas, e como neste caso, como digo, son programas voluntarios, en concreto empezou no sector porcino, o programa Reduce Colistina, ese antibiótico de última reserva para seres humanos, foron sumándose empresas importantes, eso fai que a túa imaxe, eu penso que
vende. Cando facemos as cosas ben, publicitámolo, é importante. Agora hai, creo que a maior parte dos grandes produtores están sumados a este programa e ademais hai en marcha outros programas de reducción de antibióticos de forma voluntaria, como vedes, en todos os sectores de produción. E ademais, moi importante, en breve estarán en marcha os programas para os pequenos animales, as mascotas, e tamén en acuicultura, moi importante, en équidos. As actuacións que estánse a facer en veterinaria son extremadamente importantes, porque pensades que chegan as superbacterias da granxa á mesa? Que pensades? Que poden chegar? Pois sí, estades no certo. Efectivamente. Desafortunadamente, digamos que os sistemas de produción intensivo, especialmente o porcino e as aves, foron sinalados como os principales reservorios ou donde estabanse a seleccionar as bacterias, as superbacterias. Entón, como falara hai un momento, cando damos esa molécula de antibióticos aos animais, o que estamos facendo é seleccionar superbacterias que aprenden a loitar e a escaparse do seu uso nos animais, e hai risco potencial que a través dos produtos, dos alimentos derivados deses animais cheguen ao home. E tamén poden chegar de forma indirecta. Como? Pois, fixadevos, está na imaxe moi clara, a través da contaminación veterinaria, digo, os animais, pero tamén a través dos residuos que veterinarios con a mala xestión podan chegar a contaminar produtos vegetales, é unha cousa moi importante, mala manipulación na nosa casa. É dicir, é sorprendente, pero é verdade que moita xente todavía non ten a conciencia de que empregar os mesmos coitelos ou a táboa de cortar para alimentos que vanse cociñar e alimentos que van ser consumidos en crudo, como unha ensalada, é un risco, é o maior risco, porque, a ver, unha pregunta, vos comedes a carne de pito cruda ou cociñadea? Se cociñades a carne de pito, as bacterias están vivas ou están mortas? Hai risco ou non hai risco? Depende, eso é galego. De que depende? A ver, se eu cociño ben ao meu filete, as bacterias superresistentes afectarame ou non? Non, están mortas. Pero se facemos, se pos o filete nesta táboa, a cortas e despois colles o tomate polo enriba e colles o mesmo coitelo, onde están as superbacterias? Na ensalada, condimentando. Pois eso é un tema que todavía non parece mentira, pero non está, moita xente non está concienciada. Neste cartel que dos Centros de Control e Prevención de Enfermedades de Estados Unidos recoñece que alrededor de unha de cada 5 infeccións resistentes en seres humanos procede de animais ou dos alimentos derivados deses animais. Precisamente polo que acaba de comentar Azucena, a profesión veterinaria pois ten un papel moi importante neste aspecto, non? Porque os veterinarios traballan como clínicos nas granxas, como inspectores nas granxas, como inspectores a través da cadea alimentaria, nos supermercados, nos restaurantes, nos mataderos, tamén lexislando, investigando, divulgando. E como dixo o bacteriólogo francés Louis Pasteur, a medicina cura o home e a medicina veterinaria cura a humanidade. E dentro do plan, que explicou antes Azucena, pois hai distintos pilares nos cales esta profesión, a profesión veterinaria tamén actúa, non? Dentro do campo da vigilancia, do control, da aparición de cepas resistentes, na prevención e na investigación, na formación e na comunicación, que é o que estamos facendo ahora neste foro, non? Porque nós somos veterinarios.
Entón, bueno, tamén no noso grupo traballamos dentro dos pilares do plan. Pois, por exemplo, desenrolando proxectos de investigación sobre o potencial zoonósico das cepas de Escherichia coli e outras enterobacterias illadas de carne de ave e outras carnes. Tamén dirixindo tesis doctorais, como a de Isidro, que xa é doctor, estudando os animais de produción e tamén buscando alternativas ao uso dos antibióticos, tamén publicando resultados e comunicándos á comunidade internacional, é moi importante facer isto, pero ademais, unha cousa que comentarase antes aquí, é moi importante facer divulgación social, como que estamos facendo no marco de Divulgaterra, porque se non trasladas os teus resultados ou as túas preocupacións á sociedade, malamente vamos, non os investigadores quedaríamos cunha pata cousa. E ademais, gañando premios, porque traballando con outros investigadores é moi importante cada vez máis, falouse aquí tamén dos traballos multidisciplinais, extremadamente importante, pois traballando con outros grupos. Este ano recibimos a boa nova de ser merecedores dunha iniciativa do PRAN na súa segunda edición da mellor publicación científica e que será entregada, e aproveito para facer publicidade, o 18 de novembro celébrase a xornada do Día Europeo para o uso prudente dos antibióticos, que, entre outras iniciativas, e aproveito este foro, eu intentei este ano sumarme ao PRAN nunha cousa, que é corres en resistencias. No día ao redor desta celebración invitaron as universidades e outros centros a facer unha carreira simbólica, correr sen resistencias, pero, bueno, non tuve fortuna este ano, a ver se o ano que ven, porque pareceme que visualizar eso, inda que se saca unha carreira importante para chamar a atención ao resto da xente. E concluindo, que podemos facer para axudar? E agora Pimpinela actúa conjuntamente para relatar. Pois temos que seguir os consellos do noso médico ou veterinario, entonces cando iniciemos un tratamento antibiótico non paralo, senón seguir hasta o final. Como falamos antes, usar o punto sigre das farmacias e deixar a provisión de medicamentos na casa cero ou a entrega aos veciños cero. Pois organizar correctamente a neveira e evitar a contaminación cruzada. O da contaminación cruzada xa o comentou Azucena, de usar distintas coitelos e distintas tablas para alimentos crus e cociñados, e o da neveira, pois non poñer carnes, por exemplo, nos estamentos superiores para evitar que se contaminen, por exemplo, as verduras, etc. É unha cousa moi sinxela que lavar as mans a miúdo, non só cando imos ao baño, senón tamén cando empezamos a cociñar ou deixamos de cociñar. Bueno, un hábito que temos que recuperar é concienciarnos. Tamén moi importante divulgar todo o que escoitastedes aquí para que toda a sociedade o coñeza, cos vosos amigos, coñecidos, etc. E moitas gracias.